Estes pés móvense polo mundo con pasos decididos. Son pés que, pese a selos dunha persoa nova, sempre souberon a onde dirixir os seus pasos. Hola, sou Lucía e estou estudando para ser unha futura gandeira. Atopámonos no Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Sergude, centro público de formación profesional dependente da Consellería de Medio Rural, onde se imparten ciclos da familia profesional agraria. Por exemplo, a nosa Lucía, de 19 anos, estuda aquí o ciclo superior de Gandaría e Asistencia en Sanidade Animal, o que os rapaces chaman coloquialmente GAS. Lucía faino coa idea de ser unha gandeira ben formada nun futuro próximo. Os rapaces mergúllanse aquí nun contexto totalmente profesional, xa que teñen á súa disposición explotacións reais nas que aprender facendo. Cediño pola mañá, como na vida real, temos a Lucía disposta a facer a moxidura na granxa piloto e disposta a contarnos a súa historia. Unha historia de auténtica vocación gandeira. Non por nada, Lucía medrou entre vacas na explotación da familia. Na casa sempre houve vacas e, ao final querías ter en medio delas, inculcanche esa paixón e de sempre, desde pequeniña. Eu teño esa forma de pensar, na miña casa sempre houve, eu coñecín a granxa de máis de meus abuelos, cando morreu miña abuela colleu na meu padriño e posteriormente incorporouse miña madriña. E calquera deles, dame igual, calquera deles sempre me inculcaron esa paixón e ese vámoslo facer ben e intentar eso con cariño, con delicadeza e intentar sempre un poquinho millor. A miña familia sempre me apoiou. Preferían verme feliz e tal a un cargo a mellor de máis estatus ou de máis prestixio. Na casa sempre me dixeron adiante, sempre me apoiaron, que preferían verme feliz e ao final Carvacas era feliz, e son feliz, a igual que a xente de fora así que me decía por que non vas a estudiar isto, porque non sei que, na casa sempre me apoiaron e me respetaron a miña decisión. Me ensinaron, xa que era a miña decisión, pois tirar para diante, non? Pois estou estudando gas aquí en Sergude, que no meu caso para traballar na ganadería, para ser gandeira, non? Ainda que tamén ten a capacidade de ser auxiliar de veterinario. Son de un ciclo superior de 2 anos, entras por nota principalmente e, por exemplo, despois tes un acceso a universidades. Eu levo muxindo desde pequeniña. Creo que hai unha foto miña xa con 5 anos de traer das vacas limpándolle no rejo da merda. Entón, eu que muxir levo muxindo moitos anos. E despois aquí no centro temos a suerte de que hai explotacións e nos traen a práctica, sobre todo pensando en aqueles que nunca tiveron contactos, Lucía rematou a muxidura. Vacas aínda quedan, así que xa poden pasar os seguintes alumnos. Con Lucía imos aprender outra lección. Nun contexto real, dentro dunha explotación, non é nada extraño ter que atender unha vaca acabada de parir. E niso estamos. Velaí o becerriño e velaí a vaca. Lucía, como gandeira dilixente, ten que interesarse polo seu estado. E ela sabe ben o que ten que mirar ou tocar, neste caso. Ten os ollos fundidos, pero fiebre non ten, está quente. As vacas sabe se teñen fiebre cando lle tocan as orellas. Se a orella está fría, a vaca ten fiebre. E, despois o seguinte que se dá mirao para saber se teñen fiebre sería o fociño, as mucosas, e ao final as extremidades contra a pezuña, porque ao final as extremidades do corpo son as que primeiro enfrían, porque a enerxía do animal vai para o peito, para o corazón, para manterse viva. Pero ti mirando así as orellas, sabes se ten fiebre. É unha forma máis rápida de saber como vai o animal. E neste caso, fiebre non ten. Ten os ollos fundidos, non está ben, a panza algo fonda, pero fiebre non ten. Unha baixada de calcio, probablemente, acaba de parir, unha baixada de calcio. Non sei cantos anos ten. Se é vella, é máis propensa a unha baixada de calcio. Verdad, corazón? Lucía falou e falou ben. A esta mamá hai que darlle calcio e vanllo dar cunha xiringa especial. Así é o día a día destes rapaces, aprendendo mentre se mergullan na profesión. Estás?
Nuns minutos volveremos ao centro de Sergude para seguir formándonos con Lucía. Por exemplo, imos aprender a darlles de comer ás vacas e a conducir un tractor cunha grade posta.